A primeira bebé do 2026 de Galicia naceu este ano ás 12 en punto no complexo hospitalario de Ourense. Pesou 2 kilos e 900 gramos e atópase moi ben. A nai tivo un parto sen complicacións e rápido. E Coral con Deciz. Cando estaban soando as 12 badaladas que marcan o aninovo, veu a vida. Xusto ás 12 en punto. 0000. Contentísimos. Toda a familia super contenta. A nai, Irian Reaciz, saía de contas o 15 de xaneiro. A bebé adiantouse 2 semanas. Adiantouse para salir en fin de ano. Xa me imagino que cando teña 18 ou 19 anos, celebrará o fin de ano e o cumpleaños, todo junto. Sorprendidos. Non sabíamos que iba a ser tan famosa xa recién nacida. Cando lle digamos no futuro. A primeira pequechiña nada en Galicia este 2026 pesou 2 kilos 900 gramos e mediu 47 centímetros. E nace en Ourense, a provincia con menos meniños en a que por cada nacemento hai máis de 3 defuncións, o que supón maior ledicia tamén pro persoal sanitario. E é unha alegría porque Ourense a población xa sabedes que está disminuindo e gracias a estas pequenas cousiñas pois que se incentiva a esa xente a que poida tener fillos e que Ourense poida avanzar un poquinho en natalidade. Filla e nai atópanse moi ben, o parto foi sen complicacións e rápido. Pillounos preparando a cea de Noitevella. Va preparar os canapés, rompeu augas e dixme, vamos, e eu xa. Non deu tempo nin a probar nada. Chegamos e fixeronlle, as cousas habituales, entramos no paritorio e alá foi. É a segunda filla desta parella da Allariz. Cando tuvemos a primeira, pois non foi tan rápido, foi máis doloroso, foron moitas horas. Entonces, pois viñamos con un pouco de medo, de pensar que iba a ser igual. Pero levámonos a sorpresa de que nos dixeron que o segundo, que era máis rápido e tal, entonces, pois nada, maravilla. Cuestión de unhas horiñas. É genial. Desexando están os tres irse para casa e presentarlle a filla que teñen de 4 anos a nova membro da familia, Coral.